A idade non é un problema para comezar un pequeno negocio. Isa é a idea coa que a Asociación de Empresarias, en colaboración con Concello e Deputación, organizou a primeira festa de nenos emprendedores. Un proxecto innovador que comezou a fin de semana pasada cun taller formativo onde 60 rapaces, de entre os 6 e os 12 anos, tiveron a oportunidade de coñecer polo miúdo como crear unha empresa. Neses talleres aprenderon a ser emprendedores, elaborando un produto, escollendo un produto que eles querían poñer á venta, que efectivamente hai de todo. Fotografía, non? Fotoplach, fotografía e tirada de bolos, tazas pintadas, a verdad que hai unha amplia marxe. E ademais das chuches apetitosas que nos poñen aquí, fixeron, mira, unhas pulseras maravillosas, non? A verdad que o traballo... Este venres, de 5 a 9, na Praza de San Marcos, porán á venda todos eses produtos e pezas elaborados por eles mesmos, e non só cun obxectivo mercantil. Ellos, desos beneficios, van a dar un porcentaje a las ONGs que ellos elijan. Y por otra parte, han adquirido el compromiso de buscar en qué invertir lo que ellos ganen. Quiere decir que no se trata de vender para luego gastármelo todo de nuevo. O obxectivo principal da iniciativa é, ademais de fomentar o espírito emprendedor, promover a solidariedade, o talento e o traballo en equipo, algo que notarán de seguro as asociacións ás que irá destinado parte do recadado. Raiolas, Down Lugo, Parálise Cerebral e a Protectora de Animais de Lugo.